Ola, que tal? Son Xacobo, o voso profe de ciencias. En este vídeo, o que quero é, é introducirvos no reino das plantas. Se estudiamos eh, ou podemos introducimos cales son os outros reinos, vamos a ver agora en que consiste e eh, que características comuns teñen todas as plantas entre si, de acordo? Vemos que aquí puxen unha serie de plantas, podes velas detrás de miña, que sí, vale? Mira, aquí teño por aí unha microalga, teño unha rosa teño unha drosera que é unha planta carnívora, framboxeiro, un jingo, incluso fixade vos, puxen aquí fieitos, porque os fieitos, como estes, tamén serán e eh, formarán parte do reino das plantas. O igual que un brión, como este que teño aquí, este, ou esta hepática foliosa que está desvendo, de acordo? Esperademe que vou a deixar aquí un poquinho máis clara para podela mover, Penso que era a veces, ¿a que sí, de acuerdo. Aquí tengo, voy a apartarme, tengo Bryons y por aquí hepáticas. Bueno, ¿qué características tienen todas estas plantas que estamos viendo? O primero, que absolutamente todas las células son células eucariotas. Epa, perdónadme que me acabo de pasar. Son células eucariotas. Es decir, que todas las suas, eh, células tienen un núcleo diferenciado. O sea, sabemos lo okay. que. Todas tienen... célula vegetal, que significa que tiñen unha parede celular, un cloroplasto, etc. Todas as plantas van ser pluricelulares, excepto se si facemos unha organización na que metemos dentro do reino das plantas eh, algunhas algas eh, verdes que poderían ser unicelulares. Pero, non, sen primeiro da eso vamos a pensar que son todas pluricelulares. Pumba, entón metemos aí outro tic de que temos visto ese punto todas las plantas van ser autótrofas que significaba iso que van a fabricar o seu propio alimento van a realizar a fotosíntese esto vam, vamosmoslo ver un poquiño más adiante significa que van a aproveitar nutrientes dióxido de carbono van a aproveitar a energía do sol para fabricar o seu propio alimento vale en ese proceso van a desprender aais oxíxeo otro son sésiles Que significa isto de que son, son sesles? Pois pues que están eh, fixas ao sustrato É dicir, se pensades nun árbore Está afianzada ao sustrato, ao chan, con raíces Igual que as plantas, a terra, a que sí, a que xa os aviades Pois pues iso é o que significa sesle Vamos a ver agora como podemos eh, dividir o reino das plantas E eh, que vamos a ter en conta para estas divisións eh que configurarán os diferentes grupos principais que vamos a estudar, de acordo? Bueno, pois pues vamos alá. Déixame poñer esto aquí a pantalla completa para que vexades mellor. Bien Que unha especie vegetal teña condutos vasculares ou non, pois vai facer eh que pertenzan a diferentes grupos. Deste xeito, os brións, que son os que temos aquí, de acordo? os brións e as hepáticas aquí temos as hepáticas e aquí os brións pertencerán a este grupo que falábamos de plantas non vasculares e que significa iso? pois que non van a ter condutos vasculares polos que vaya a pasar o zume bruto ou zume elaborado o outro grupo que falábamos antes é o grupo das plantas vasculares que significa iso? pois pues que dicen, que tiñan condutos polos que pasarán o zume bruto e o zume elaborado, é dicir o famoso xilema e floema, que seguro que xa soa Entón, as eh osteridófitos, tamén coñecido como grupo dos fieitos, pertencen a este grupo, eh? Aquí. Pero vedes que pertencen ao grupo das plantas vasculares sen semente, vale? É o segundo criterio que temos que tener en conta Se ademais teñen sementes ou non Que non teñen, falamos do grupo dos fieitos Se si que teñen semente Poderemos las dividir a súa vez en dous Por un lado, as plantas simnospermas E por outro lado, anxiospermas Que como xa está desvendo aquí Simnospermas serán pois, pues, as que coñecedes como coníferas Eh, cipreses, tuyas, piñeiros, etc., e non van ter froito, non desenvolverán froitos, mentres que as ansiospermas sí que terán froito, pusemos aquí unha tomateira, pero seguro que se vos ocurre a moitos máis, eu que sei, calquera, calquera árbore froiteira, eh, como pode ser unha mendoeira, etc. Aquí teño unha árbore. Onde se vai a realizar a fotosíntese? Bueno, pois pues como vos podes imaginar, se eu vou me achegando ves que aquí unhas zonas de tronco que non son verdes aí non se realizará fotosíntese se realizará aquí nas zonas verdes de feito vou machegando e xa podemos ver aquí folliñas, de verdade? bueno achegome un pouco máis e seguro que xa está desvendo aquí con detalle unidades estruturais que son células dentro desas de células, de acordo se machego moito máis Pues llegaría a nivel 2 cloroplastos, ¿de acuerdo? Y será ahí donde se realice a fotosíntesis. ¿Vale? Vamos a la. Como ya comenté antes, las plantas, ¿de acuerdo? Realizan a fotosíntesis, es decir, que son autótrofas. ¿Qué significa eso? Pues que son capaces de fabricar su propio alimento. Bueno, ¿y ¿e cómo? Pues vamos a ver cómo. Eh, aquí está desviendo un sol que con sus rayos solares incidirá sobre eh, esta follinha. Y aquí en esta folla, en todas las células, aquí estamos viendo una célula vale de una, de, una, de una folla. Pues ahí dentro estamos viendo un montón de que Pues de cloroplastos. Cada un de estos es eh, un cloroplasto Ben, os cloroplastos, se vos lembrades, teñen esta estrutura que vos estou ponendo aquí, vale? Está aquí, e terá un pigmento chamado clorofila. Non un, sino moitos, de acordo? E que o que vai facer este pigmento? Pois vai a axudarlle a realizar a fotosíntese. Mediante a fotosíntese vai a transformar a auga, o dióxido de carbono e os sales minerais nos nutrientes que precisa para desenvolver as súas actividades vitais. A enerxía precisa para este proceso tómase, como decía antes, da radiación solar. A clorofila, que é un pigmento de cor verde, como está de saber aquí, eh, que se vos fixades, todos estes cloroplastos son de cor verde debido ás clorofilas, eh, eh, sitúase dentro dos cloroplastos, como comentaba, e axudan no proceso da captación lumínica. Bueno, pois pues aquí teño a miña diapositiva, na que resumo a fotosíntese, vamos a vela con detalle. Que o que vai acontecer aquí na fotosíntese? Pois que unha, dúas, tres, catro, cinco, seis moléculas de que? De auga, máis unha, dúas, tres, catro, cinco e seis moléculas de dióxido de carbono, de acordo? Van a entrar, no proceso da fotosíntese, na folla. Aquí, grazas a clorofila, vou dixarme suliñalo ben, clorofila, grazas a clorofila, e a que máis? Pois a enerxía radiante do sol, que vai ser o que aporte a enerxía, vai a producir unha molécula de glicosa que temos aquí, de acordo? Esta de aquí é a molécula, perdón, que acabo de Aquí estamos, de novo. Temos aquí a molécula de glicosa, como aquí decía. E vais a liberar cantas moléculas? Pois seis de oxíxeno. Unha, dúas, tres, 4 cinco, seis moléculas de oxíxeno. Vale? Por cada molécula de glicosa producida. E por cada seis... Vou cambiar a cor. Por cada grupo de seis moléculas de dióxido de carbono. E por cada grupo de seis moléculas... De auga, de acuerdo. Como explicábamos antes, eh, uno de los responsables de captar a redacción solar será aquí a nuestra amiga clorofila que os puse aquí a fórmula, pero que no hay que saber, de acuerdo. Bueno, pues volvemos. Aquí estoy de nuevo. Eh, vamos a pasar a otra diapositiva. Vamos a ver. Entonces, ¿Por qué son tan importantes esas plantas? Pues, pues por varias razones. Vamos a ver. Bien. Vamos a mover esta diapositiva para que se vea perfectamente aquí. Aquí está. Bueno, pues lo primero, como os podéis imaginar, las plantas forman parte de la biodiversidad. Existen cientos, miles, millones de especies de plantas, ¿de acuerdo? que van formar parte da biodiversidade e ademais van ser responsables de fabricar o seu propio alimento isto que significa? pois significa o que vos estuvo amosando aquí que son a base da pirámide trófica e se son a base da pirámide trófica serán das que se alimenten ca os chanzos tróficos superiores é dicir, que se si desapareceran as plantas desaparecerían os niveis tróficos superiores como os podedes imaginar, non? Bueno, son a base da pirámide trófica, son o alimento dos seres vivos, e que máis podemos dicir delas? Pois que consomen dióxido de carbono, que xa sabedes que é un dos gases de efecto invernadoiro. É dicir, que cada vez que as plantas están realizando a fotosíntese, están retirando dióxido de carbono da nosa atmosfera, están contribuindo a amortiguar e a diminuir o efecto invernadoiro causado polo home, de efecto antropoxénico. E ademais, que máis? Se estamos aquí respirando todos, é porque existe oxíxeno, e quen produciu todo ese oxíxeno? As plantas e as algas do mar. De acordo? Producen oxíxeno. Se non fora por elas, non habría oxíxeno, Por tanto, dicimos que as plantas e as algas son os pulmóns do planeta.